Saber elaborar un videocurrículo que capte a atención e ter a capacidade suficiente para enfrontarse con éxito a unha entrevista de traballo son nestes tempos claves fundamentais á hora de buscar un emprego. Nestas cuestións afondarase na segunda edición de Ponte ao Chollo, unha iniciativa que regresa á cidade de Pontevedra coa vocación de axudar a xente a dar co traballo que anda a buscar. A cita os días 17 e 18 de marzo. Dentro dos talleres, a fotografía e o videocurrículo terán un espazo destacado. Está formado por diferentes cousas, ¿no? Por un lado, esa fotografía profesional, para que podamos ter un currículum que se nos vexa de xeito profesional, de xeito, bueno, unha boa fotografía sempre chama máis atención. Por outro lado, vamos a facer tamén os videocurrículos, que é unha forma novedosa de presentarse ás empresas e tamén pode marcar a diferencia entre ti e outro candidato. Nas xornadas afondarán en varios tipos de vídeos que nestes momentos son especialmente relevantes dentro do panorama laboral, comezando polo famoso videocurrículo. Falando un pouco do videocurrículum, sobre todo enfocado hacia LinkedIn, por exemplo, que é unha plataforma que se usa bastante ahora mismo para buscar emprego. E despois tamén en relación cos outros vídeos que estamos facendo, tamén estamos facendo vídeos a empresas que están explicando un pouco o perfil de traballador que están buscando. Os talleres tamén dedicarán unha parte ás claves para preparar con acerto unha entrevista de traballo. Moitas veces nas entrevistas de traballo non demostramos todo o que sabemos, esperamos a responder o que nos preguntan soamente, entón é básico, pois, por exemplo, dar exemplos dos traballos que ti facías, bueno, unha serie de tips que vamos a ver aí. Esta segunda edición do Ponte ao Chollo vaise celebrar no segundo andar do Mercado de Abastos de Pontevedra. Vamos a seguir utilizando o que onte bauticei como este espacio multidisciplinar, que é o segundo andar, o primeiro andar, mellor dito, do Mercado Municipal de Pontevedra, porque esa segunda planta do Mercado Municipal nos últimos meses está converténdose en sitio para exposicións, en sitio para presentación de libros e agora tamén para a segunda edición de Ponte ao Chollo. As inscricións xa se poden tramitar a través da web ponteochollo.eu.